Saudos, benvidos a este emocionante acto onde imos coñecer as persoas, entidades ou colectivos que serán finalistas ao Premio Ourensanía Dispersa 2025. Un xurado composto por grandes personalidades, como un xurado composto por grandes personalidades. Non, isto non é así. A ver si o presentador fixo algunha consulta por aí, pero de aí a un xurado, deliberación non houbo moita. Que é para que non se enfaden con el. Paréceme que é un esforzo absurdo. Seguro que se enfadan con el. E ben merecido que o ten, por outra parte. En fin, de seguido coñeceremos as finalistas a este prestixioso premio. Como prestixioso? Se isto a ninguén lle importa. Están neste sobre, que está totalmente lacrado. Están neste sobre. Que nervios. En boli. Que profesionais que somos. Da gusto. Que non hai pasta para cambiarlle o cartucho de impresora. A precariedade como é. Comecemos en máis dilación. A primeira finalista é a oposición municipal no Concello de Ourense, polo seu traballo constante para desaloxar o alcalde do seu posto. Apoiando modificacións de crédito para demostrar que o alcalde non ia ser quen de executalas nunha brillantísima xogada estratéxica, ou iniciando campañas de recollida de sinaturas para modificar as novas liñas de autobús urbano. A seguinte finalista é a Fiscalía de Ourense, pola súa dilixencia sen igual o non solicitar ningún tipo de medida cautelar, facilitando que un violador vendese o seu piso e fuxise a Cuba. ¡Que maravilla! A terceira finalista é a Área Sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras. Por tantas cousas, verdade, listas de espera interminables, proactividade para deixar sen servizos os hospitais de Verín, o Barco e Ourense, licitando, por exemplo, contratos para cirurxías complexas nun hospital privado de Vigo. Claro que sí. Pola aprobación de protocolos para doentes con enfermidades músculo-esqueléticas, sen contar cos profesionais e dificultando o acceso á poboación a estes servizos. Por toda a movida do paridoiro e por ignorar en dúas ocasións as preguntas de Noticias Dispersas. Aquí non hai ningún tipo de rancor, non vayan pensar. Pero continuemos. O seguinte finalista é o xefe de emerxencias da Deputación de Ourense, José Ramón Sánchez, pola súa brillante entrevista no Faro de Vigo, na que nos regalou frases para a historia como "es inevitable que se quemen casas", ou portentos comunicativos como presumir de coordinación, dicindo cousas como "tenemos gente suficiente para evitarlo, está bien cubierta toda la provincia", para acto seguido asegurar que hay lista de espera para intervenir. El tema es que no se puede meter a todo el mundo porque si no después es muy difícil de ordenar. E a última finalista, últimas finalistas, estes son finalistas compartidos, son a Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica Miño-Sil por ser condenadas por vulnerar os dereitos fundamentais da veciñanza das Conchas, permitindo durante décadas que as augas das comarcas da Limia e a Baixa Limia estean contaminadas debido ao inexistente control da contaminación polos nitratos das macrogranxas ou das moitas granxas pequeniñas que fan unha macrogranxa. O xurado quere salientar que 5 meses despois da sentenza que obriga ás administracións a tomar medidas, non fixeron absolutamente nada. Algo sí que fixeron, culpáronse mutuamente e recorreron a sentenza. Claro que sí. Un forte aplauso para todas as finalistas, aínda que en realidade podemos dicir que todas estas finalistas son gañadoras e gañadores. Claro que sí. A partir de agora, nos comentarios deste vídeo, queda aberta a votación, porque o premio Ourensanía Dispersa será decidido por ti. Sí, impórtanos moitísimo a túa opinión, non vexo a necesidade de mentir, a verdade. Tedes ata o 19 de decembro ás 23:59 para votar. Ou mellor hasta algo máis tarde, por si non nos acordamos de paralizar a votación, que todo pode ser. En fin, foi todo. Seguiremos informando e non esquezas votar.